Comezamos a semana ben pasada por auga, así que atendede a todos os que, como a nós, tiverades que coller hoxe o coche. En días así é esencial extremar as precaucións, xa o sabedes, pero tamén un consello ben importante é moderar a velocidade, non pisar o acelerador máis da conta para evitar ter algún susto. En días como hoxe, onde a visibilidade se reduce, é vital acender as luces curtas ou de cruce, non tanto para que a nosa visibilidade mellore, senón para que os demais nos vexan mellor cando circulamos pola estrada. Outro dos puntos importantes que temos que ter en conta nestes días de chuvia é a distancia de seguridade. Como ben sabemos todos, haina que manter sempre, pero nestes días nos cales a estrada está húmida, hai que mantela especialmente. Por qué? Pois porque o coche non agarra tanto, así que non frea tan ben. Outro consello importante para a condución en días de choiva é evitar conducir sobre charcos. Por qué? Porque o coche pode perder adherencia e, polo tanto, podemos facer aquaplaning. É moi importante o que nos leva os neumáticos. Revisemos sempre o seu estado.